Temos en comunicación telefónica ao presidente do Club Baloncesto de Culleredo. Miguel Couselo, que tal? Boas tardes. Boas tardes, moi ben, moitas gracias. Que tal? Bueno, a verdade é que intensa esta recta final da competición e con moitos partidos, con moitas fases finais, sobre todo con moi boas novas para as diferentes categorías base do clube. Sí, a verdade é que estas últimas fines de semana foron bastante bastante concorridas e con un montón de partidos, fases finais nas que estábamos clasificados e bueno, con moi bons resultados, a verdade, en calquera das categorías, tanto masculina como nas femeninas. Bueno, comentando agora en primeiro lugar as que tiveron lugar esta pasada fin de semana, como dicía antes, o equipo infantil masculino de segunda división proclamábase campeón tras derrotar ao Esclavas de A Coruña, ademais por un abultado resultado, 91-41. Sí, a verdade que fixeron unha gran segunda parte de temporada os rapazos do infantil e bueno, refrendaron estes bons resultados gañando a final e directamente xa clasificándose tamén con esta victoria do campeón da Coruña para a fase de ascenso autonómica xa de cara a próxima tempada. Bueno, e tamén o infantil masculino de terceira división que estivo aí a pique, remataba su campeón e perdía únicamente fronte a un grande rival, o Club Baloncesto de Cambre. Sí, a verdade que tuvo unha temporada tamén prácticamente impecable, gañando todos os partidos de liga regular, pero, bueno, tuvo mala sorte na final xa de... Falamos de novo, nos contas aínda alguna cousiña máis. Que se nos cortou nada, decíache que fixeron unha temporada prácticamente impecable, gañando toda a temporada regular, pero tendo mala sorte de perder a final, pero, bueno, unha temporada igualmente, pois, moi boa para os rapaces do infantil tamén. E non queda a cousa, non? Porque se fai 2 semanas disfrutamos deses 2 partidos das xogadoras cadetes do clube e sobre todo con esas victorias contundentes que lle permitían por unha banda proclamarse campeonas galegas e por outra, ni máis ni menos que acudir xa dende esta mesma fin de semana que temos por diante ao Campeonato de España, como dicíamos antes a micrófono pechado, un premio para estas xogadoras. Sí, así é, un premio ao longo traballo de moitos anos e conseguir ir ao Campeonato de España pois, é un logro moi importante, de feito, e máis todavía nestas categorías altas, categorías grandes. Para elas, pois eso, ir ao Campeonato de España, pois, e aparte ir como campeonas galegas, pois é un premio e vamos para a disfrutalo e bueno, que pase o que teña que pasar, que a xogalo, a pelexalo, que eso sempre o fan, e de feito, que decías, saímos mañá para Andalucía, que é na provincia de Cádiz o campeonato, e comezamos pois, a xogar o próximo domingo. Unha vez conseguido o obxectivo que non era outro que rematar como campeonas galegas, agora isto é para disfrutar, para xogar contra os mellores equipos a nivel nacional e sobre todo, bueno, pois si consigue o equipo pasar a segunda fase, pois mellor que mellor. Sí, a verdade é que van moi ilusionadas porque nos tocou un grupo complicado. De feito, no noso grupo temos o Unicaja Málaga, o Barcelona, o Fútbol Club Barcelona e o Kells College, que é o campeón de Cantabria. Como te dicía, para elas é un premio xogar ao final que estamos xogando contra equipos profesionais na primeira liña do baloncesto nacional, para elas é un gran logro. O primeiro partido xa este domingo. Sí, o domingo pola tarde, como che dicía, viaxamos mañá ou concentramos o sábado en Algeciras e xa o propio domingo, o primeiro partido contra o Unicaja Málaga ás 7 da tarde. Bueno, esperemos que a toma de contacto co campeonato sexa boa, ao final con nervios, porque é normal que entres nunha competición destas características con nervios, e son rapazas moi novas, son todas rapazas de 14-15 anos, e, bueno, intentar xestionarlo da mellor forma e facerlo o mellor posible. Sobre todo é unha experiencia que hai que vivir, que hai que disfrutar e sobre todo que lles pode servir moitísimo de cara ao seu futuro. Sí, a todos os niveles, non só a nivel deportivo, sino tamén como a final a nivel personal, a nivel son unha experiencia que probablemente pues, está ao alcance de moi pouca xente, aínda que parezca fácil, pues está ao alcance de moi poucas xogadoras, neste caso xogadoras, pero a calquer
en calquer categoría é moi complicado e ao final pois ter este tipo de vivencias e este tipo de recordos ao final de cara ao futuro, pois é moi importante para elas, para os pais, para as familias e para o club tamén. Para o club é moi importante tamén pois que nos representen pois a nivel nacional as nosas xogadoras, claro. Bueno, pues como hai partidos domingo, luns e martes, aproveitaremos a semana que ven para falar con vos, para contar en directo, sobre todo, eses últimos resultados, a ver se hai sorte, a ver se podemos quedar aínda ou poden quedar aínda as xogadoras unos días máis de vacacións. Sí, esperemos que o día que falemos che podamos decir que nos clasificamos para a seguinte eliminatoria e quedarnos uns días máis. Unha vez que acaba a fase de grupos, que acaba o martes, pasamos directamente a oitavos de final. A partir de aí cada vez é máis complicado porque son equipos xa moi fortes. Bueno, moi fortes son todos, pero bueno, cando se vai avanzando fases, pois cada vez quedan os mellores equipos e vamos a intentar chegar o máis longe posible e o que che decía ao principio, elas teño por seguro que van a pelexar o máximo que poidan, sempre dan todo 100% e pola súa parte non vai quedar para intentar pasar esa fase. Pois estamos en contacto. Miguel Couselo, como sempre, moitísimas gracias por atendernos. Moitas gracias a vos. Un saúdo. Ata logo. Un saúdo.